Benvidos a todos e a todas a un novo programa de Cinefilia. Hoxe queremos empezar falando das últimas novas que chegan dende o audiovisual galego. E a Berlín? Vas vir? Teño que aforrar, ainda me queda. Imagina, ti máis eu. Aos de After, non? E festas. As liñas descontinuas da pontevedresa Anxos Fazans gañou o premio Panorama España na edición número 25 do Festival Internacional de Cine de Las Palmas de Gran Canaria. Un xurado novo que por primeira vez foi o encargado de valorar os traballos presentados nesta edición fixo público o seu fallo a semana pasada. O filme foi finalista aos últimos premios Mestre Mateo deste ano e está protagonizado por Mara Sánchez, Adam Prieto, Alberto Rolán e Lidia Vega. Que significan as túas tatuaxes? Iso non se pregunta. E que pasou? Rematou. Rema todo. Esta semana ten lugar en Porriño a edición número 23 do Festival de Cannes. O festival ten programadas máis de 100 obras e contará con 30 estreas. 35 curtametraxes competirán nas diferentes seccións oficiais e outras 20 pezas na sección de videoclips, ademais de varias seccións paralelas, unha homenaxe ao cineasta Julio Medem e o avance da serie documental El balance de los daños, sobre o final do grupo Siniestro Total, entre outras actividades. Podedes atopar o programa completo do Festival de Cannes na páxina web do festival. Entre o 6 e o 10 de xullo terá lugar en Celanova a edición número 22 do curso de Medios Audiovisuais. Este campamento cinematográfico ofrece aloxamento gratuito no albergue municipal de Celanova e transporte de balde desde Pontevedra con paradas en Vigo e Ourense. Podedes atopar máis información na páxina Instagram do CEMAC. Check, 1, 2. Grazas ao Cineclube Padre Feijó, volve a primavera musical nos lugares emblemáticos da música ao vivo da cidade de Ourense. Café Pop Torgal, El Pueblo e Café Cultural Auriense. Ademais, o programa deste ano engade máis películas programadas na Casa da Cultura. 7 propostas en total coa música como protagonista, desde o 20 ata o 28 de maio. As sesións son ás 20:30 e a entrada é de balde. Podedes consultar o programa completo na páxina web do Cineclube. Perdiendo el control. Cuando me marche, no me olvidaré de ti. Cuando me marche, reina mía, no me olvidaré de ti. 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 Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o prazer de ter connosco a Tamara González, directora da Mostra de Cinema Portugués da Ribeira Sacra Vendaval, que este ano se celebra a segunda edición, se está celebrando a segunda edición que empezou o ano pasado. Contanos, Tamara, que tal? Benvida a Cinefilia. Moitas gracias. A segunda edición do Vendaval comezou o ano pasado en agosto, que cando iniciamos normalmente as edicións co evento principal, e despois facemos como dúas itinerancias, dous pases, un en outono e outro en primavera, con a intención de que os filmes e o programa pois poda rotar un pouco por varios concellos e ao mesmo tempo podamos chegar a públicos que en agosto pois é difícil chegar. Tamén sabemos que en agosto son os momentos das festas, de que hai moitísimas máis actividades no rural e a nosa intención é tamén pois non só facer un evento para xente de fora, sino para xente de ali. De feito, se celebrará pronto esta segunda, bueno, esa terceira parte da segunda edición desta Mostra de Cinema Portugués. Contanos un pouco onde é, que programación hai, que nos esperamos.
Pois a ver, empezamos xa este sábado, o día 23 de maio, empezamos en Sarria cunha clase maxistral de Iván Castiñeiras Gallego, que é o realizador de Deusas de Pedra. Bueno, Iván ten unha relación moi especial con Portugal porque estudiou ali na Escola de Cinema e Teatro de Lisboa. E, bueno, despois ten unha longa carreira como director de fotografía, estudiou tamén en Francia e tamén traballou por ali. E Deusas de Pedra é un proxecto moi singular porque estuvo filmando durante 15 anos a unha familia no norte de Portugal, perto da fronteira, de onde é a súa mãe. E vemos un pouco a evolución desta familia, sobre todo da personaxe principal, que é unha nena, esos dilemas que se atopa ao longo da súa vida e sobre todo sobre un territorio, non? Sobre un territorio e un momento no que hai bastante abandono no rural e poucos dilemas que nos encontramos todos no rural galego, que si quedarte ou marchar. Sí, unha das grandes películas galegas desta última tempada. É verdade, vos centraderos entón no cinema portugués e no cinema galego que ten vínculos con Portugal, claro. Nós creemos que non existía un espazo dedicado pois primeiro ao cinema portugués integramente e despois as coproducións con Portugal, que cada vez son máis comuns e sí que gracias a, bueno, o impulso de varias institucións portuguesas e galegas estáse conseguindo pois apoio aos filmes coproducidos entre os dous territorios, pero é verdade que despois non existía un lugar especificamente, un evento especificamente para ese tipo de cinema. E nós destacámoslo, quero dicir, non é que só aparezan coproducións, nin que todas as coproducións con Galicia aparezan no festival, pero sí que son destaques importantes para nós, porque é un pouco o obxectivo da mostra, non? Crear vínculos entre profesionais e tamén dar a coñecer ao público pois que cando a veces se pasa unha película galega por aquí, pois non nos damos conta de que tamén é portuguesa e ver como é posible e que se colabora cada vez máis con Portugal. Que películas pasaron nestas ediciones da mostra de cinema portugués? Que películas galegas? Eu vi que había tamén Los Patiño, outras... Sí, o primeiro ano proxectamos o Corno, que tamén é unha coproducción con Portugal. Ese ano foi a única, creo que tamén foi unha edición máis pequeniña, pero despois nesta segunda edición proxectamos de Lois Patiño unha curta e unha longa. A curta, as dúas volvámolas a proxectar agora neste pase de primavera, que non vai estar Lois Patiño, pero vai estar Beli Martínez, que é a produtora. Proxectamos A Procura da Estrela, que tamén estará neste pase de primavera, de Carlos Martínez Peñalver Mas. O sea, un realizador galego, un actor galego, que se van a Portugal a facer un documental ficción sobre a Serra da Estrela. E proxectamos algunha máis que agora non me está sabendo. Bueno, e Deusas de Pedra, claro, que xa falei dela. Sí. Bueno, un programa que está moi rico de varias iniciativas, entón, en agosto xa estades pensando ao terceiro ciclo, non, me imagino. E tedes xa pensado en algo que podedes adiantar ou non? Sí, pero ainda non vamos a adiantar moito. Non imos a facer spoiler. Sí, a ver, o que sí que podo decir é que agora xa en xuño, cando acabemos este pase, xa vamos a anunciar o cartel e as datas, que vai ser a última semana de agosto, e decir que este ano vai ser un poquinho diferente porque no último fin de semana vamos ter a posibilidade tamén de ter un curso cunha realizadora portuguesa que se chama Margarida Cardoso e que vai xirar en torno ao colonialismo portugués, porque o traballo de Margarida Cardoso, bueno, ela traballa coa memoria portuguesa sobre todo relacionada co colonialismo, porque naceu en Mozambique, viveu moito tempo ali, e bueno, é así un pouco que vos podo adiantar, que eso xa vai estar disponible en xuño para reservas, porque vai ser unha actividade de pago. Normalmente o que facemos todo é gratuito, excepto algunhas cousas específicas. Neste pase de primavera, por exemplo, a clase máis
Magistral con Iván Castiñeiras vai ser tamén de pago, son 15 euros, pero bueno, axudanos un pouco a financiar tamén os espazos e o programa, e como é algo tamén un pouco máis orientado a xente que lle guste o cinema ou que sexa profesional, pois bueno, creo que ten sentido así un pequeno pago. O resto son todo actividades gratuitas. Sí, mientras tanto ponemos tamén aquí abaixo a dirección do festival para quen quere, os espectadores que queren ver o programa completo, xa pensando incluso en agosto en escribirse ou agora tamén, polo de Iván Castiñeras, pues que o fagan, que consulten a página e que fagan a inscripción, que vayan a ver as películas. Hai un par de semanas creo que pasaron, entrevistamos a un productor cultural tamén portugués, Rubén Gómez, que falamos especialmente da cuestión de coproducción, da difusión das películas portuguesas, que moitas veces era complicado, no? Chegar a fora de Portugal, no? En España e Galicia, pero que sí que en Galicia hai unha vinculación moi concreta por cuestiones históricas, por cuestiones xeográficas, por cuestiones culturais, no? Pero que non se desenvolve suficientemente, a pesar de unha contratendencia que falabas ti últimamente, que hai moitas máis coproduccións, por unha cuestión de centralidade con Lisboa, no? Que ti traballas en Lisboa, coñeces a realidade. Sí, non só foi iso, quero decir, iso sí que acontece porque realmente o cinema en Portugal está moi concentrado en Lisboa, hai tamén noutros territorios cada vez máis, e sobre todo no Porto, claro, pero sí que é verdade que máis no sur que se concentra, pero eu creo que tamén é unha cuestión histórica. O cinema portugués sempre mirou máis para Francia que para España, e durante a ditadura, o sea, nós tamén estábamos en ditadura, e a xente que marchaba a estudiar cinema a outros países e a Francia e a Inglaterra. Entón, creouse un vínculo moi grande co cinema francés e as coproduccións con Portugal fanse ali, normalmente, con Francia. Sí. Bueno, con Francia e con outros países, pero Francia é un dos países fortes. Que pasa? Que esa tendencia agora estáse tamén a contrarrestar. O cinema portugués é un cinema que, no xeral, é moi de autor, quero dicir, hai moi pouco cinema comercial. En Francia o cinema de autor apóiase moito e xa se coñece moito a tradición portuguesa e o cinema portugués. Hai, de feito, realizadores portugueses que teñen unha grande acollida en Francia e, bueno, eu creo que tamén ven por aí. Agora, eu creo que cada vez máis, sobre todo co novo cinema galego, pode haber proxectos que vayan coproducidos. Con novo cinema galego e tamén para a televisión se están facendo coproducións entre a TVG e a RTP. Sí, empezaron agora con facer series tamén coproducidas, incluso entre varias comunidades españolas e con Portugal tamén, que é unha novedade, que pensamos que hai só 10 anos ou 15, non había prácticamente casi nada, agora cada vez hai máis, no? E iso se aprecia. Sí, e hai películas, bueno, sempre coproducións de todo tipo, non? Hai algunhas, por exemplo, a película de Deuses de Pedra, a coproducción é algo que ten moitísimo sentido ca propia película. Hai nas que non tanto, pero xa, por exemplo, San Simón é unha peli coproducida con Portugal, ten unha personaxe portuguesa, e, bueno, realmente moitísimos temas que temos en común. E aínda así, a veces, bueno, encontrase, é moi posible encontrar un actor portugués que fale perfectamente en español, ou que incluso en galego, ou se nos acostumásemos máis á versión original, pois tamén aínda sería menos problema. Sí, aquí por lo menos, aquí porque por lo alá menos. sí que... E ali tampouco, ali o galego entendeno bastante ben. A veces confunden un pouco co español, pensa que estás falando un español que se entende un pouco mellor, pero tampouco teñen problema. Veno todo de feito en versión original, tanto na televisión como no cinema. Pues moi ben. E mira, algún autor portugués que queres recomendar aos espectadores de Cinefilia, alguna película en concreto? Bueno, hai unha película que me gusta moito, que a vamos proxectar tamén no Pase de Primavera, pero esta vez para institutos, que é Nayola, de Xosé Miguel Ribeiro. Xosé Miguel Ribeiro é un realizador de animación portugués que traballa no campo, nun lugar en Montemoro Novo, moi perto de Lisboa, 1 hora ou así, pero que ten unha produtora nunha praza
a Praza de Abastos, o sea, que se chama Praza Filmes, precisamente. E ten un traballo espectacular en animación. Esta é a súa primeira longametraxe, unha das poucas longametraxes portuguesas de animación, que son pois proxectos que precisan dun grande orzamento e de moitísimo tempo e traballo, e está realmente moi ben. Esperamos proxectala máis veces, porque tamén subtitulamos ao galego, e, bueno, é un realizador e unha película que recomendo moito. Moi ben. Pois nada, nós recomendamos tamén de participar nesta mostra de cinema portugués na Ribeira Sacra. Está aquí ao lado, ademais. Sí, temos varios espazos. A mostra é promovida por a Asociación a Memoria de Náufraga, que ten o seu espazo en Xullán, en Bóveda, a Casa da Memoria. E, bueno, aí o domingo faremos todas as actividades, pero teremos tamén en Sarria, en Chantada e en Sober. E nada, decirvos que non é só cinema, tamén teremos, pois, por exemplo, unha cata comparativa de viños portugueses e galegos, concertos, pois eso, David Salvado o último día na Casa da Memoria presentando o seu novo disco e bueno, que seredes ben recibidos. Pois moitas grazas, Tamara, a verdade, un placer terte aquí no plató de Cinefilia, no Cineclube, que tamén sabes que tes outra casa máis aquí en Ourense, cando tes novidades, cando queres comunicar calquera cousa, pois nós estamos aquí para darlle espazo e voz. Genial, así que moitas gracias. E agora imos a repasar xuntos as últimas novidades que chegan dende a carteleira do cinema comercial e as plataformas digitais. ¿Estás seguro? Eres fuerte. Eres hermoso. El más grande de todos los tiempos. Especialista no xénero thriller e na acción, o director Antoine Fuqua ten na súa filmografía películas solventes, sen grandes ambicións artísticas que cumpren perfectamente coas expectativas do cinema mainstream. O director mantivo o mesmo enfoque para Michael, un biopic que desenvolve a carreira de Michael Jackson, desde os Jackson 5 ata a publicación de Bad, o terceiro álbum en solitario do artista. Cun guión esquemático e sen baches, o filme relata de forma lineal a evolución artística do artista, poñendo o foco sobre os seus éxitos. É unha exaltación bastante plana e festiva que prioriza con prazer aos seus fans antes de meterse nalguna controversia. Mais aló da música, o filme ten o seu atractivo na extraordinaria interpretación de Jafar Jackson, o sobrinho de Michael Jackson, e nas boas actuacións do resto do reparto artístico. Antes dos créditos, o rótulo, su historia continua, deixa entender que pronto haberá unha segunda parte. Expresarlas. Pues hazlo, Michael. Ya no eres un niño. Michael, supe que eras distinto desde que naciste. Tienes una luz muy especial. Creo que la música puede cambiar el mundo. Transmitir amor, alegría y paz. Eso es lo que quiero que sienta el mundo. Magia. Óscar Restrepo, un poeta, un soñador. Yo estoy escribiendo un libro. Hay un libro. Yo soy un poeta. Usted es un desempleado. Un fracaso andante. 10.000. Mamá, ahí tiene para usted toda es plata, M20. Un poeta, a segunda longametraxe de Simón Mesa Soto, chega a España por manda distribuidora Atalante. É unha dramedia amarga e moi divertida a vez, pero sobre todo moi humanista. Cun extraordinario Weimar Ríos, interpretando a Óscar Restrepo, un poeta que malvive en Medellín, entre borracheiras e alguna lectura de poesía marxinal, e que busca o rescate a través do talento poético dun adolescente.
O filme grabado en 16 milímetros é unha reflexión sobre o mundo artístico que remarca os confins entre a obra de arte e a industria, entre a marginalidade e o éxito. Un poeta gañou o premio do xurado en un certain regard do último Festival de Cannes, ademais do premio Horizontes en San Sebastián. Sen dúbida é un dos filmes imperdibles deste ano. Con la actuación estelar de Ubain Marríos como Oscar. ¡Oscar! ¡Oscar! Un poeta. Es que la poesía ya no es lo que era antes. Bienvenue au Citadelle. Et toi, la nouvelle bagagiste? T'es dans un palace, un endroit où des gens très très riches paient des gens comme toi pour avoir ce qu'ils veulent. La miniserie francesa Privilegios, recentemente estrenada en HBO Max, está ambientada principalmente en un hotel de luxo de París. Recrea con moita riqueza de detalles un microcosmos onde se manifesta a loita de clase, baixo un enfoque realista. Explóranse, a través d'una mirada case etimolóxica, as relacións de poder e da codependencia. Privilegios é, sen dúbida, unha das series do ano, un intento de contarnos a contemporaneidade da clase traballadora, desde outra perspectiva. Os amantes do formato serial non deberían perdella. Elle sort d'où son oseille, ta pote, là? Et c'est ma sœur, Déborah. Elle est où, Déborah? Elle est où, ta sœur? J'ai rien. Je suis comment? Plusieurs joueurs, la même question. Qui peut deviner avant la fin de la partie qui va manger qui? J'ai personne qui comprend mon ambition. Nous faisons tous partie de la stratégie de quelqu'un. Méfie-toi de ce gars. On te demande, tu obéis. Vous êtes en violation de votre semi-liberté, là, et en délit de fuite. Donc je fais quoi, moi? Non, mais y a un truc que t'as pas compris. On m'en dit pas, ça part du gâteau. On l'arrache. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telimiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!